Hoxe, 5 de febreiro do 2016, aquí no CEIP de Curtis, festa de carnaval, festival de carnaval, que organiza o colegio dos rapaces, disfrazanse todos os rapaces e os profesores. E habrá aí unha serie de actividades e moita festa. Despois degustarán uns produtos típicos agora do Antroido, como son orellas, filloas, rosquillas, chulas, o cual foi aportado polos pais dos rapaces de todo o colegio. O sobrante de dichos produtos irá para o asilo de Betanzos. Ya hai parte do decorado do Día da Paz, que se celebrou tamén estes días. Isto é o que aportamos aos diferentes cursos de produtos típicos da hora do carnaval. Pois este é o decorado do interior do colegio. Aquí está o meco. Aquí hai unha serie de caretas. Tallar de caretas que fixeron. Pois este é o comedor onde se vai organizar hoxe todo o festival. Son os produtos que se van degustar. Quen sodes? Os maiores do cole. Que non bailar? A bailar?
que tigre. Un tigre no, es un lobo, ¿no?
Se me estudia. Din dong ding. Bueno, estamos listos.